O presidente da Xunta de Galicia visitou as instalacións do balneario Caldas de Partovia, onde anunciou unha lei de augas termais para definir, organizar e ordenar todas as capacidades do sector e poñelo en valor. Durante unha visita ás instalacións do balneario Caldas de Partovia, o titular da Xunta referiuse ao termalismo como un modelo de calidade, estable, descentralizado e desestacionalizado. Feijó insistiu no compromiso co sector a través do Plan de Turismo Termal, unha estrategia que recolle as liñas fundamentais para o desenvolvemento do sector, para planificar, para facer infraestructuras termais, para integrar produtos termais, para potenciar o coñecemento neste eido e para promover o termalismo. Vamos a remitir ao Parlamento unha lei de augas termais. Temos que organizar todas as capacidades e especificar que cousas son termais, que instalacións son balnearios, que son pozas, en definitiva, ordenar o sector termal para poñelo en valor. Hai que facer infraestructuras termais, por suposto, segundo objetivo. Temos que diseñar e integrar os produtos termais, terceiro objetivo. Temos que facilitar o conhecemento termal e temos tamén que promocionar o termalismo. O presidente do goberno galego visitou tamén hoxe a exposición da árbore á cadeira, ta que destacou como unha homenaxe á tradición da madeira en Galicia, que serve para recoñecer as implicacións dunha actividade que fala do que temos e do que somos. Esta exposición sirve para recoñecer as implicacións dunha actividade que fala do que temos e, como decía o comisario, tamén fala do que somos. Porque o corazón forestal de Galicia significa moitas cousas. Significa unha gran oportunidade, significa a obriga de ser competitivos e significa tamén unha forte identidade. É unha oportunidade porque o seu valor económico repercue, repercute positivamente na nosa economía e dun xeito moi especial na economía do rural. É o mellor xeito de diversificar e de asegurar o futuro de Galicia, se si somos quen de invertir no bosque e non só nos plans de pensións. É un sector competitivo porque sustenta un sector estratégico da nosa economía, como decíamos, onde no sector forestal traballan 70.000 personas, o dobre do que traballa no sector da automoción. E é tamén un sector que amosa a nosa identidade porque a masa forestal e todo o que implica é patrimonio e froito da responsabilidade dos galegos. Así mesmo incidiu en que o corazón forestal de Galicia significa unha oportunidade porque o seu valor económico repercute positivamente na economía do rural, sendo o mellor xeito de diversificálo e asegurar o seu futuro, competitividade, porque dá emprego a 70.000 persoas, e identidade, porque a masa forestal é todo o que implica e patrimonio e froito da responsabilidade de todos os galegos. Nesta mesma liña resaltou que os emprendedores do moble e a madeira de Galicia facturaron máis de 1.900 millóns de euros e as 3.000 empresas que conforman o sector, das que un 37% pertencen á primeira transformación e un 63% á segunda. Exportan máis de 800 millóns de euros. O titular da Xunta concluiu apostando por seguir aproveitando a madeira como recurso natural propio e por facelo de maneira sustentable.